E queremos tamén crear vivenda pública. Hai fondos, comunicabas recentemente, en do ámbito europeo, en do ámbito estatal, o fomento a vivenda pública. E temos tamén solo, xusto aquí detrás do pabellón, onde se vai a construir xusto a carón o novo colexio do Milladoiro. O SF6, temos solo para entregarte a Xunta e poder construir vivenda pública para a nosa mocidade, para a nosa xente que máis o necesite.